O percebe alcanza en Aguiño os 118 €, un bo prezo para unha campaña que comezou tinguida polas consecuencias dos temporais. Os traballadores do Mar de Aguiño lanzáronse onte ás Pedras na que foi a primeira xornada dunha campaña do percebe que apunta a ser mellor que a anterior, aínda que tamén está marcada polo mal tempo destas últimas semanas. A campaña ben marcada por mareas mortas, e mar reso. Foi unha campaña con mar reso, pero bueno, temos boas expectativas, a non haber marea vimos que o percebe mellor que o ano pasado, que parece que recuperou máis. E agora depende todo dos precios, pero con respecto aos precios tamén esperamos unha boa cotización, porque falín con 8 cofradías, tivemos contacto con outras cofradías, e comentaron-nos que non contaban con moito recurso. Contamos que sí, que sean boas cotizacións e alcancemos un bo xornal todos. Na cantidad, para non haber marea morta, o ano pasado estivemos no mesmo sitio e había menos. Melloramos en tamaño, tamén, e a máis en cantidad. Tamaño é mellor que o ano pasado, creo eu. A marea é moi corta e o percebe tirando a medianeiro, non é un percebe de gran calidade, pero é que tampouco deixou non é remarse as pedras. Pero vemos que hai sujeción, que hai percebe, e parece que é algo mellor que o ano pasado, que vamos a ter en próximos días que se poda traballar como Dios manda. Os prezos na lonxa de Aguiño chegaron onte aos 118 € na primeira parada, quedando a media en 56. En total vendéronse uns 300 kilos deste crustáceo que está sendo capturado polo arquipélago da illa de Sálvora por un centenar de mariscadores, que continuarán pola zona sur das illas atlánticas ata xaneiro e febreiro. Ao abrir agora a campaña esta do percebe, pois prácticamente a totalidade da xente dos mariñeiros foron a faenar, non sendo algún que ven de volta ou que pescou pouco, pero debido ao mal tempo, pero o que ir a traballar, prácticamente foron a maioría dos socios. A Confraría de Carreira Aguiño establece as xornadas de traballo en función das cotizacións e o tempo, polo que esta semana está previsto faenar un día máis. Fomos os luns, ca marea de tarde, despois vamos a volver os xoves, ca marea de mañán, de 8 a 10 da mañán. Xa collemos subindo, ven a marea sobre das 7:30, empezamos ás 8, media hora enchendo, pero algo hase de facer. Si non vamos a poñer máis de 2 días por eso, para ir alargando a campaña, para ter para poder nas navidades e cando alcanza as mellores cotizacións, ter recurso no mar, senón se sacamos ahora todo, máximo poñemos 2 por semana. Pero agora a ver como vamos gestionando para poder, entre agora isto que queda que empezamos en novembro e decembro sobre todo, para que nos axude o tempo e aproveitar o percebe que temos para vendelo canto antes ou canto mellor posible, claro. En as próximas semanas e de cara a decembro buscarase ampliar os días de captura. Hai 2 días e depois para a semana irase poñendo máis ou menos o mismo cada semana, irase mirando ou incluso incrementar un pouco máis, sobre todo en decembro, para poder aproveitar cando se poda ir con bo tempo. En novembro tamén vamos a intentar ir os días que podamos, vamos a gestionar e mirar o que mellor podamos, porque estamos de atrás, estamos indo pouco a traballar, levamos 2 meses prácticamente que a meixa non temos nada, entonces claro, non sendo a navalla, pois os outros recursos non temos nada. Entonces temos que intentar agora en novembro e dicembro que adiantemos un pouquiño o que si queda de ano para poder acabar un ano decentemente ben.